Ola, bos días, boas tardes, son Dolores Vilavedra. Vou falar da relación da literatura galega co tema da Segunda Guerra Mundial e calquera abordaxe da presenza da Segunda Guerra Mundial na literatura galega non pode ignorar os vencellos desta coa Guerra Española do 36, non só desde unha perspectiva histórico-política, sino tamén no imaginario colectivo no que a guerra europea constitúe unha sorte de prolongación da española, especialmente no caso galego. E isto, por unha banda, porque en Galicia o feito de que non houvese fronte propiciou unha certa vivencia a distancia dun proceso polo cal un dos enfrontamentos, o do 36, casi deriva no outro de xeito natural. Por outra banda, tamén porque a actividade da guerrilla propiciou un sentimento de non clausura dun conflicto, o do 36, que malia o silencio imposto polo goberno de Franco se percibía como inconcluso e latexante. A hipótese que eu tentarei desenvolver agora aquí de maneira sintética é que o crecente protagonismo do tema que agora nos ocupa, na narrativa galega, ten que ver coa necesidade de renovar a abordaxe literaria da chamada memoria histórica, ameazada de risco de esclerose tras varias décadas de tratamento recorrente tanto na novela como no cinema. Sin afán de exhaustividade, tentarei unha análise panorámica que poña de manifesto a capacidade real de renovación achegada polo asunto, polo tema da Segunda Guerra Mundial, e cales foron as canles polas que esa renovación se produciu. Para entendermos mellor a importancia desa renovación, compre partir dunha premisa, que é obvia se cadra, a premisa de que é posible distinguir diferentes formas de relación entre os suxeitos históricos e o pasado. Cada unha desas formas establece un novo marco a partir do cal xerar modalidades alternativas coas que requentar un permanente proceso de reconstrucción e representación dese pasado. Xa noutras ocasións teño desenvolto e matizado a proposta do historiador Julio Aróstegui, que el formula en paralelo a aparición na esfera pública das sucesivas xeracións de posguerra e que nos permítelle distinguir Aróstegui unha memoria de identificación ou confrontación da que xurdirían as obras agromadas da evidencia biográfica, unha memoria de recuperación e de recoñecemento, que é a promovida polos fillos da guerra e artífices da transición, é unha memoria da restitución ou reparación, así lle chama Aróstegui, eu prefiro chamarlle unha memoria reclamativa ou reivindicativa, activada sobre todo pola xeración dos netos. Porén, na miña opinión, faise preciso suliñar que o que verdadeiramente está en xogo nestes procesos memorialísticos non é tanto o contido, senón o como. Astrid Erl fala de what fronte a how. O obxectivo sería logo analizar que modelos desenvolven as distintas prácticas discursivas, a literatura en concreto agora mesmo, a hora de enfrontarse con ese pasado e que posición ocupan no campo cultural galego esas prácticas para podermos valorar e entender mellor as consecuencias morais ou cívicas desta cuestión. Esta abordaxe da cuestión permitirános, como veremos, non limitarnos á habitual estratificación xeracional na liña da proposta de Aróstegui para dar conta das singularidades do traballo de memoria que en Galicia están a realizar nas primeiras décadas do século XXI un grupo de escritoras e escritores que se definen por parámetros sociolóxicos e literarios específicos ben distintos dos seus predecesores. E en este grupo onde está este grupo o que está a garantir a renovación do como, do how, e xa que logo a continuidade da memoria histórica como vector dinamizador do noso discurso literario. En primeiro lugar, compre salientarmos que ese pulo anovador veuse potenciado polo feito de que fosen varias as narradoras que xogaron un papel pioneiro e determinante nese proceso. Noutras ocasións, noutros lugares por escrito, xa me detiven a explicar o significado deste feito, tendo en conta o valor engadido que para a relevancia pública dos seus textos, dos textos destas narradoras, supuxo o acelerado proceso de canonización experimentado por moitas delas, reiteradamente premiadas, aclamadas case unanimemente por crítica e público e en moitos casos traducidas axiña ao castelán.
Curiosamente, a crítica amosouse esquiva á hora de integrar os seus textos, os textos destas escritoras, no corpus canónico das novelas sobre a guerra e a memoria histórica. E estas reticencias para relacionar coa memoria histórica os modelos narrativos desenvoltos por estas xoves escritoras débense, na miña opinión, á originalidade e á asertividade con que elas abordaron os seus proxectos narrativos. Unha asertividade que constituíu todo un acto de afirmación autorial moi necesario, na miña opinión, dada a súa xuventude, nun sistema literario como o noso de evidente vocación xerontocrática, pero, como decía, foi un acto de afirmación autorial, mas tamén un xesto defensivo coido ante o elevado risco que estas escritoras corrían de verse sometidas aos xustillos dunha serie de arbitrarias e tópicas expectativas xeradas polo feito de seren escritoras nas que non tiña cabida que unha muller cultivase ese tipo de literatura. Estas narradoras conseguiron reimaxinar a chamada guerra civil desde perspectivas novidosas que evitan a súa esclerose e esgotamento, distanciándose así dunha modalidade narrativa, a chamada novela da memoria histórica, que en Galicia fora cultivada case en exclusiva por narradores prácticamente ata o século XXI. As novelas destas narradoras afondan con valentía nos complexos ámbitos da verdade emocional e da verdade moral, operando como unha auténtica forza de renovación, porque cuestionan e convídanos a facelo aspectos centrais nos debates sobre a memoria histórica, como son o seu hipotético poder terapéutico ou a discutida existencia dun deber de memoria e cales serían os límites, posibilidades e consecuencias deste. Poderíamos establecer o punto de arrinque da contribución destas autoras en 2002, cando tanto Inma López Silva como Rosa Aneiros, que xa publicaran algunhas narracións, se consagran respectivamente con Concubinas, Premios Xerais, e Resistencia, Premio Arcebispo San Clemente. A estas novelas habería que engadir, por exemplo, Ácaros Verdes, de Pilar Buela, do 2003, e, digamos, formarían un grupo que lle imprimen ao tema un tratamento, un xiro absolutamente actualizador, o vencellar a memoria do 36 coas doutros pasados incómodos, contribuindo así a elaborar dende Galicia o que Tony Judt chamou no seu famoso post-war unha memoria europea contemporánea entendida como memoria transnacional dun pasado traumático recente. Ben, naturalmente a estas novelas de López Silva e Aneiros habería que engadir as dúas seguintes de ambas escritoras, Memoria de Cidades sin Luz, de 2007, de Inma López Silva, Sol de Inverno, de Rosa Aneiros, de 2009. Non me vou deter, agora terán unha versión escrita na análise dos textos. En todo caso, a tensión globalizadora e desterritorializadora da conflictividade histórica que se aprecia nestas obras renova radicalmente un tema que o noso discurso narrativo adoitaba abordar en clave autóctona. Quero dicir, para a narrativa galega, a guerra civil era a guerra en Galicia e como moito permitíasenos algún desplazamento por Portugal, acompañando algún fuxido ou algunha incursión puntual na fronte de batalla. Pola contra, en Sol de Inverno, Aneiros lévanos a Barcelona, que foi derradeiro bastión da resistencia antifascista, e logo os campos de concentración franceses antes de dar un pinchacarneiro por riba do océano ata Cuba. En Memoria de Cidades sin Luz, a vida do protagonista semella escindida entre Galicia e París, sempre condenada polas guerras e polos exilios, sempre condenada a ser e non ser. Así, estas novelas non son só propostas para repensarmos a guerra civil, no que a guerra civil puidese ter de enésima visión do conflicto entre dúas formas diferentes de ver o mundo, sino que tamén funcionan como tácitas suxerencias para reformular literariamente a identidade galega e presentala como máis aberta e cosmopolita fronte ao permanente risco de endogamia que asexa a nosa narrativa.
Como xa se apuntou, a miúdo, esta dinámica de transnacionalización da memoria leva aparellada a súa desterritorialización e nesta liña un importante paso adiante deuno Francisco Fernández Naval en 2012 con A Noite Branca, onde a memoria da División Azul lévanos durante boa parte do relato a terras de Rusia e Bielorrusia. E tamén outro exemplo moi interesante desta dinámica globalizadora é de 2011, Laura no deserto, de Antón Ribeiro Coello. Como xa dixen, non me vou deter na análise concreta dos textos. Outro caso ben interesante, por volvermos as narradoras, que é o que agora nos ocupa, é a colección de relatos de Ledicia Costas, Un animal chamado Néboa, do ano 2015, que, na miña opinión, supón un paso adiante moi importante na construcción dese paradigma multidireccional co que contribuir desde a narrativa galega ao que poderíamos chamar a articulación dunha memoria cosmopolita. O que fai Costas nese libro é de construir o núcleo canónico da memoria popular da Segunda Guerra Mundial, ou sexa, o Holocausto, para recordarnos outros episodios igualmente terribles daquel conflicto, pero invisibilizados pola longa sombra moral proxectada, lóxicamente, polo Holocausto, non? Bueno, nisto tampouco deberíamos ignorar os efectos distorsionadores do eurocentrismo historiográfico, pero vamos a deixalo. Leningrado, as batallas navais do Pacífico ou a bomba atómica sobre Hiroshima e Nagasaki, por citar só algúns exemplos, están aí ficcionalizados nos relatos de Costas. E esta abordaxe multidireccional permítelle á autora non tanto reescribir como reconstruir a memoria narrativa do conflicto. Bueno, en fin, a partir dunha serie de técnicas, porque o que a Costas lle interesa non é, como ela mesma recoñece, escribir unha crónica de guerra, e agora cito textualmente as súas palabras, senón unha crónica sobre a condición humana en situacións límite. Por tanto, os territorios que a ela lle interesa explorar non son os da historia, senón os das emocións. Algo moi semellante acontecera na demandita, na que citei hai uns minutos, novela de Pilar Buela, Ácaros Verdes, quen escolleu centrar aí o seu interés, a súa atención nas mulleres dos xerarcas nazis, en Eva Braun e Magda Goebbels, durante os derradeiros días que botaron pechadas no búnker de Berlín antes da inmolación final e non nas figuras históricas de Hitler e os seus secuaces. Un novo exemplo, polo tanto, desta viraxe emocional que estou intentando describir. Como xa dixen, a chega das narradoras galegas á transnacionalización da memoria desenvólvese en paralelo á conquista por parte delas dunha maior visibilidade na esfera pública. Habería que analizar esta cuestión en termos sistémicos, non me vou ocupar agora, estará na versión escrita e podémoslo comentar, se queren, no coloquio que teremos mañá. Ben, a segunda gran novidade achegada polas narradoras á xestión literaria da memoria histórica, se entendemos que a primeira é este proceso de multidireccionalidade, de transnacionalización que acabo de describir, a segunda novidade, digo, viría dada pola abordaxe emocional do asunto, en o que vou entrar agora. Fronte a visións tópicas que identifican sentimentalización con alienación, este tipo de abordaxes emocionais poden abrir camiño a procesos de deliberación, reflexión e acción, se entendemos as emocións dende unha perspectiva cognitiva. Procesos estes imprescindibles cando se trata de elaborar un paradigma identitario aberto, híbrido e en construcción, do que non se pode prescindir como referente cando se pretende analizar como desenvolven os seus proxectos narrativos as xoves narradoras galegas do século XXI. Malia que a conciencia da interacción global das emocións non sexa algo novo, quizáis si o sexa a expansión grazas aos medios de comunicación de masas do que Ulrich Beck cualifica como cosmopolitan empathy, empatía cosmopolita ou globalización das emocións
tras constatar nos seus estudos que os espazos da nosa imaginación emocional, estou traducindo, están a expandirse nun senso transnacional, algo que resulta moi evidente nas novelas comentadas. A diferenza do que acontece no modelo épico desenvolto polos narradores galegos, do que falarei máis abaixo, elas, as narradoras, si desterritorializaron a memoria da guerra do 36, ou máis ben reterritorializárona, ubicándoa nun marco global ou cando menos transfronteirizo, a integrala coa do exilio e a migración latinoamericanas e coa memoria europea da Segunda Guerra Mundial. Sin pretender eu agora en absoluto valorar a globalización en termos ético-políticos, sí que se fai preciso recoñecela como un espazo operativo tamén para o que se refire á xestión das memorias. E xurde así dun xeito natural a evidencia de que se pode artellar literariamente un novo modo memorial, referime ao principio a isto, que ignore a visión da esfera pública como un ámbito ben delimitado por fronteiras político-institucional no que supostamente compiten as memorias de distintos grupos. Esta memoria multidireccional, na medida en que se revela como unha ferramenta axeitada para o cuestionamento das fronteiras convencionais, contribúe a deconstruir e desactivar o paradigma identitario canónico, fundamentalmente de base nacionalista e de elaboración masculina. Os novos modelos discursivos propostos polas narradoras galegas para o desenvolvemento literario da memoria histórica resultaron así sumamente eficaces non só desde a perspectiva de xénero, sino tamén para rescatala da limitación endogámica e do conformismo comercial, garantindo así a súa continuidade. Como xa dixen, no caso da literatura galega, a hibridación da memoria da Guerra Mundial do 36 está a ser un proceso promovido intensamente nos últimos anos por un grupo de narradores que se desenvolve con características propias. En xeral, e asumindo o risco que supoñen sempre as generalizacións, podemos dicir que entre eles, entre estes narradores, se impuxo o modelo clásico da novela de aventuras aderezado con toques policiais nas súas diversas variantes. Exemplos, pois este é o caso, desde logo, de Os fillos do mar, de Pedro Feijóo, 2012, Cabalos e Lobo, de Fran Lorenzo, 2015, Izan o da Saca, de Xavier Quiroga, 2015 tamén, ou O exército de fume, de Manuel Gago, 2018. Estas novelas evitan a desterritorialización que vimos no caso anterior, traendo a memoria doutros conflictos a Galicia. O anosamento desta temática, fundamentalmente a Segunda Guerra Mundial, perde deste xeito, na miña opinión, boa parte do seu potencial valor performativo para o que podería ser a creación dunha memoria global ou cando menos europea. A conseguinte descontextualización que se deriva desta, digamos, importación dos conflictos a Galicia, como decía, da que se deriva unha descontextualización de personaxes e tramas, desactiva boa parte do valor histórico do texto e propicia a estereotipización de uns e de outros, de personaxes e de textos, tal xeito que a presenza deses personaxes na historia, no sentido story, non de history, semella deberse a unha simple casualidade. Desprovistos de espesor e de profundidade temporal, aseméllanse perigosamente ao arquetípico eses personaxes e ao cabo a miúdo rematan reducidos á condición de decorado de fondo sobre o que acontece o verdadeiramente importante da novela, que son os conflitos particulares dos e das protagonistas, no caso, por exemplo, da novela de Fran Lorenzo, ou a trama policial no caso das novelas de Feijóo e Quiroga. Por outra banda, ao descontextualizar a actuación dos perpetradores, os sentimentos de empatía, compaixón ou solidaridade coas que foran as súas víctimas directas fican un tanto esvaídos pola distancia xeográfica e ás veces tamén por unha soa ubicación temporal na que os conflictos bélicos se amorean diexéticamente, perdendo así a súa singularidade histórica. Isto sucede, por poñer só un exemplo, en Os fillos do mar, onde dende a actualidade viaxamos ata a batalla de Rande de 1702, pasando pola Segunda Guerra Mundial
e a Guerra Civil Española. Prodúcese así unha sorte de nivelación temporal que pode chegar a converter os acontecementos históricos nos adornos dun atractivo pano co que se cubre a trama, e estou citando agora textualmente palabras da publicidade da contraportada da novela de Feijóo. Xa que logo, na miña opinión, neste tipo de novelas non resulta tan evidente a posibilidade de lelas, ademais de como obras de entretemento, como unha sorte de interpelación moral ou política, pois non demandan do público lector ningún tipo de resposta filiativa na liña da xa famosa distinción establecida por Sebastián Faber entre actos filiativos e afiliativos. Esta aposta dos narradores por modelos vencellados a novela de aventuras ou acción pode explicarse con distintos argumentos, todos eles compatibles, mesmo complementarios, e entre estes argumentos eu salientaría fundamentalmente que todos eles comparten unha firme convicción da necesidade de ampliar públicos para a narrativa galega e da utilidade do chamado bestseller para conseguir este obxectivo. Bueno, do bestseller como santo grial do sistema literario galego xa falei noutras ocasións e poderemos tamén falar no debate se queren. Desde logo esta aposta é moi evidente en todos eles, hai reiteradas manifestacións súas nos medios de comunicación e non me vou deter aí. Porén, compre recoñecerlle a aposta destes narradores, alén dos méritos literarios que cada unha destas obras poida ter, sin dúbida teñen, unha potencial capacidade compensatoria de certos déficits do coñecemento histórico especificamente galego. Un problema endémico da nosa sociedade e que xa quedara en evidencia nos anos 80 con aquel boom da novela histórica que naquel momento era sobre todo en clave mítica e medievalizante. Como se consegue, digamos, efectivamente, explotar esta capacidade compensatoria dos nosos déficits de coñecemento histórico? Pois porque estas prácticas de hibridación memorialística que levan a cabo estes narradores poñen o foco nas memorias locais, nunha tensión ben interesante entre o nivel macro e o nivel micro, unha tensión moi produtiva en la que acada un notable protagonismo a memoria de Vigo, unha cidade que non empezou a suscitar interese literario ata os 80 e mesmo dende entón relegada a miúdo por outras como Santiago e Ourense. O compromiso de Pedro Feijóo con esta recuperación memorialística de Vigo é evidente e explícito, e na mesma leña apunta tamén Cabalos Lobos de Fran Lorenzo. Mentres que as novelas de Quiroga e Gago nos levan por distintos lugares dunha Galicia moito menos coñecida, que as novelas destes dous autores nos amosan en toda a súa diversidade, tecendo así unha rede memorial non por invisible ou descoñecida menos relevante na nosa historia colectiva. Nesta liña de recuperación ficcional da historia local, habería que salientar tamén, por exemplo, algunha das achegas de Luis García Bañá. En todos os casos citados, este traballo de recuperación das historias e das memorias locais se sustenta nun exhaustivo labor de documentación que lle permite ao público lector diferenciar a invención da información. Un labor que os autores non agochan, sino que, ao contrario, exhiben, talmente como se quixesen controlar que a realidade non superase a ficción, ou como se ofrecer a posibilidade de verificar esa información legitimasen ante ese público a súa posición autorial e xa que logo a historia que cada un deles nos conta. Tamén resulta significativo que moitas destas novelas abrangan, sin excepción, longos períodos temporais, ás veces de case un século, moito máis do que sería preciso para hibridar a memoria da Segunda Guerra Mundial coa do 36. Aparentemente, co manexo desta temporalidade tan extensa se debería conseguir un notable espesor histórico, mas non sempre é así. A reconstrución das etapas máis afastadas fana a menudo personaxes que as evocan dende a actualidade. E este tipo de abordaxes do pasado dende a contemporaneidade simplifica enormemente o labor de documentación dos escritores que ás veces non poden evitar, e vou aquí meter un barbarismo, a wikipedización do narrado.
fagan a proba, eu fíxena e verán que rechamante resulta contrastar as entradas en liña na Wikipedia de algúns dos feitos aos que se alude en algunhas destas novelas e constatar a semellanza que na novela, no relato se fai, o sea, a semellanza do relato que na novela se fai deses acontecementos coa narración, co relato deses feitos na Wikipedia. Unha mimetización que moi probablemente non sexa consciente nin procurada, obviamente, pero que di moito de como estamos a acceder ao coñecemento hoxe en día. Polo tanto, coido que como estrategia de articulación da temporalidade narrativa, esa superposición de estratos cronolóxicos non resulta tan acaída como a primeira vista podería parecer para viaxar no tempo, sino que, de alguna maneira, cancela a súa profundidade ao pendurar eses feitos, ese pasado da contemporaneidade. Si cadra, é a percepción non necesariamente consciente tampouco desta problemática xestión do pasado o que explica a escasa disposición de público e crítica a ler, a etiquetar estas novelas dende os modelos narrativos memoriais ou históricos en beneficio dos do bestseller ou dos do policial. Pero este xa sería asuntos fariña para outra muiñada e eu teño que ir encarreirándome cara ao final desta miña intervención. Tras todo dito, da wikipedización e demais, non debería sorprendernos que o tema dos nazis, e especialmente o dos seus vínculos con Galicia, apareza en todas e cada unha das novelas dese grupo de narradores nas súas diversas variantes. Por que? Pois porque esa wikipedización dos procesos de documentación naturalmente potencia a reiteración de certos temas, de certos asuntos sobre os que é relativamente doado informarse na rede sin grande esforzo. Por exemplo, todo o que ten que ver co emprego da ría de Vigo como base de apoio á flota de submarinos alemáns e a súa implacable persecución por parte dos aliados. Insisto, non teñen máis que contrastar estas novelas co que se di en determinadas entradas da Wikipedia. Algúns detalles darei tamén no meu texto escrito. Dito isto, pois non é sorprendente que algúns dos escritores máis novos que se achegan a este tema pois vayan un pouco claramente por estes vieiros temáticos, non? Pero, desde logo, quen vai un paso máis alá nesta liña de hibridación memorialística, unha vez máis, é Xavier Alcalá. Compre lembrar que o escritor foi pioneiro alá polo 1981 cunha novela titulada Nos pagos de un caló, na exploración de Sudamérica como espazo épico, pero tamén como motor indispensable da memoria histórica galega. Dende entón, boa parte da súa produción narrativa inxente profundiza nesa tarefa, Latitude Austral, Contos das Américas, etc. Pero en 2018 Alcalá publica The Making of. En The Making of, a memoria da nosa migración na Argentina crúzase coa dos círculos de apoio ao Tercer Reich na remota cidade de Comodoro Rivadavia, alá na Patagonia. Esta dobre desterritorialización e descontextualización de ambos temas, a memoria da Segunda Guerra Mundial e a nosa memoria colectiva de migrantes, permite abordar eses temas cunha desenvoltura e cun distanciamento que, potenciados polo exotismo de tramas, de personaxes e de espazos, permítenlle ao autor eludir, beirear o sempre asexante, cando se trata do asunto da migración, risco de incorrer nun exceso de saudade autocompracente, digamos. Encadrable no modelo da novela de aventuras, The Making of demostra que no caso da migración galega a literatura aínda ten moito que decir, pero tamén demostra que o tema da migración pode ser un instrumento sumamente operativo na construción dunha memoria europea. E remato xa, vou concluir xa. A reiterada recuperación do Holocausto
e do seu tempo histórico, digamos, a Segunda Guerra Mundial, por parte da narrativa galega, debe ser interpretada, na miña opinión, como consecuencia dun consenso tácito sobre a necesidade dunha, como traducilo, dunha apelación moral en tempos como estes de incerteza e, digamos, de ausencia de grandes liñas mestras ideolóxicas. Nun contexto internacional de escepticismo, de inestabilidade e de falta de referentes, esa necesidade se revela como máis perentoria ca nunca. E despois de todo exposto, considero que hai aínda marxe para aproveitarmos todo o potencial ético e político que pode ofrecer a hibridación da memoria da Guerra Civil coa doutros pasados incómodos, nomeadamente no caso do que eu me ocupei da Segunda Guerra Mundial, pero creo que hai aínda máis posibilidades por explorar, como tamén acabo de apuntar moi brevemente coa cuestión da migración. Este novo modo memorial centrífugo, multidireccional e transnacional podería exercer un efecto compensatorio ante a inercia autorreferencial que eu, na miña opinión, creo que ameaza toda a práctica memorialística. E pode facelo, pode exercer ese efecto compensatorio na medida en que o recoñecemento da identidade universal das víctimas consiga xerar en nós un sentimento de solidaridade universal. Ben, remato aquí, vémonos no coloquio, moitas gracias pola súa atención.